Despois dun ano pechados, o ocio nocturno poderá recuperar a súa actividade. A boa evolución da pandemia e as probas piloto levan a Xunta de Galicia a flexibilizar as restriccións do sector. Os pubs e discotecas poderán reabrir as súas portas. Nos, no caso do ocio nocturno, fixemos unha proba que nos permitiu establecer, tanto nós como, neste caso, o sector, as mellores condicións. Onte ratificámoslos nunha reunión co sector e creemos que o ocio nocturno, nas condicións que se estableceron, é unha situación segura. Dende o sector acollen a noticia con ledicia e precaución. Bueno, é unha medida que afrontamos con esperanza, con ilusión. Estábamos deseando que nos permitieran abrir e a partir de ahora intentaremos cumplir, que la gente cumpla. La gente tiene ganas, hay que controlarse un pouco e a ver como sale todo. Os locais poderán abrir ata as 3 da mañá e deberán cumprir co resto de medidas do sector hostaleiro, como a obrigatoriedade da máscara, limitación de ocupación no interior e identificación dos clientes. Preparados, yo creo que están, o sea, nosotros por lo menos sí. Hay que traer personal suficiente, intentar controlar las ganas que tiene la gente y sobre todo respetar normas, respetar aforos, respetar sobre todo el interior. El interior nos da un pouco de respeto, tanto a los clientes como a nosotros. Dende o sector agardan que a reapertura sexa definitiva e se lles deixe de criminalizar. Advirten que os seus locais son máis seguros que as reunións nas vivendas privadas. Tamén piden colaboración aos clientes. Sí, eso desde luego, vamos. O sea, las fiestas ilegales llevan todo el año produciéndose, o sea, multitud de fiestas ilegales. Por lo menos en los locales un mínimo control va a haber, en esas fiestas no hay ningún control. Yo creo que es bueno para la evolución de la pandemia, o sea, nosotros intentaremos controlar lo máximo posible a la gente, pero necesitamos la ayuda sobre todo de los clientes. La gente nos tiene que ayudar, somos personas como ellos, estamos trabajando y no podemos hacer de policías, necesitamos ayuda, colaboración entre los clientes e nosotros. Os hostaleiros tamén indican que grazas ás medidas tomadas polos concellos, a incidencia da pandemia no Salnés é moi baixa. Por iso desexan que se amplíen os horarios nas vindeiras datas.